entre contos, abrazos e soños. Coa chegada da noite, o corpo e a mente comenzan a pedirlle calma ao día. Despois da cea, que adoita facerse sempre a unha hora parecida, o noso protagonista ten un pequeno intre para recoñecer que se achega o momento de ir para a cama. Xanta tranquilo, sen presas, e esa calma axuda a sentirse preparado para iniciar a súa rutina da noite. No seu cuarto, todo está listo para acollelo. A cama feita, o seu peluche preferido agardando, a luz cálida que fai que o espazo sexa cómodo e agradable. Ter o cuarto ordenado axuda a sentirse seguro e a entender que este é o seu lugar para descansar. A habitación convértese así nun recuncho especial onde todo está pensado para dormir ben. Despois de cear, toca lavarse os dentes. É un xesto pequeno, pero moi importante, porque coida do corpo e marca unha transición clara. O día remata e a noite comeza. Cada día repite o mesmo ritual diante do espello e esa repetición dalle seguridade e rutina. E agora, o momento máis especial do día, o conto da noite. Mentres escoitas historias, imaxina personaxes, mundos e aventuras que contribúen á súa relaxación. A lectura fai que se baixe o ritmo, tranquilice a respiración e a habitación convírtase en un ambiente de calma. Este momento compartido, xusto antes de irse a dormir, transfórmase igualmente nunha forma cariñosa e natural de reforzar o vínculo emocional. E cando queda algunha preocupación pequena que non quere marchar, aparece o quitapenas. Este amigo tan especial escoita todo o que o neno lle quere contar. Un medo, unha dúbida, algo que pasou durante o día. Cóntaselle baixiño, e o quitapenas gárdao todo para que a cabeza poida descansar. Colócase baixo a almofada e así o neno sente que non está só, que alguén coida dos seus pensamentos mentres durme. Aínda así, ás veces aparecen emocións novas, un pouco de medo, algún pensamento que preocupa, a necesidade dun abrazo ou de estar preto de alguén. Todas estas emocións son naturais e forman parte do día a día dos nenos e nenas. Acompañalas e escoitalas e poñerlles un nome axúdalles a sentirse comprendidos. Un abrazo longo, unha man cálida ou unhas palabras suaves poden transformar un momento difícil nun instante de calma. E colorín colorado, este conto está rematado.